Os empresarios da Pobra sortean unha cea valorada en 150 euros pola campaña do Día do Pai. Para optar a ela hai que comprar no comercio local e rexistrar o ticket na app Pobra Activa. O vindeiro xoves é o Día do Pai e son moitas as persoas que buscan o mellor agasallo para o seu proxenitor. As asociacións de empresarios da comarca impulsan diferentes campañas para incentivar as compras no comercio local, como é o caso da Pobrense. Comenzaría o 16 ata o 19 e, bueno, a dinámica do sorteo e da campaña é como vimos facendo fai algún tempo. É dicir, nos temos a nosa aplicación Pobra Activa, que, bueno, de feito, ahora fixemos algunha millora máis para poder facer algún sorteo máis específico, máis especial para cada campaña. E entón o único que teñen que facer, a xente que todavía non ten a aplicación baixada, é baixar a aplicación, que xa poñemos tanto no Instagram como no Facebook como na carterería, o QR para poder baixala. Cando xa teñan a aplicación, as persoas que queiran participar no sorteo deben ir a comprar ao comercio local, obviamente, e cada comerciante terá un QR que eles teñen que ler. E entón, automáticamente che pregunta o importe e xa era unha participación para o concurso. Serían 150 euros para ir ca familia ou quen queira na hostelería daqui da Pobra. Este ano máis comercios adheriron á campaña do Día do Pai dos empresarios pobrenses. Son 53 comercios. Tamén é importante saber que para poder usar a aplicación hai que actualizar a aplicación. Hai diferentes dispositivos como un App Store e Play Store. Habría que actualizala antes de poder participar, para poder participar nos sorteos. Campaña do Día do Pai cofinanciada pola Xunta de Galicia. A patronal organiza tamén diferentes cursos. O prazo para inscribirse ao próximo, que versa sobre a inteligencia artificial, está xa aberto. Que serían o día 15 e o día 22 de marzo. Serían de 9 da mañán a 1 da tarde. Vai haber un breve picoteo pola mañán e despois unha sesión vermú. Vale? Aí se traballaría máis ou menos o de facer o traballo do comerciante máis fácil, como automatizar mensaxes ou mismamente na hostelería, que podería funcionar moi ben para coller as comandas e todo eso. Sería porque hoxe en día está moi valorado de saber utilizar a inteligencia artificial. As persoas interesadas en formarse na inteligencia artificial poden inscribirse poñéndose en contacto coa Asociación de Empresarios da Pobra.